me propuseron a min como coordinador de teleformación era que a idea de que de coidar máis a creación de contidos audiovisuais, o que son os contidos audiovisuais formativos, e eu penso que aí se foron pois, dando pasos, a verdade, que bastante grandes e bastante notorios, non? O sea, nos últimos 3 anos pois, desenvolveuse moito máis contido audiovisual formativo e de maior calidade. Outros exemplos son, pois, por exemplo, que está activa, pois temos unha sala de grabación que próximamente pois, servirá tamén ao profesorado e temos pois, tamén desde o principio de ano pois, un técnico de medios audiovisuais, non? Que tamén impulsou pois, a ese gran desarrollo en canto a crear pois, contidos audiovisuais formativos de gran calidade e moi enriquecedores. Se algo podo destacar é pois, o ambiente que hai e o gusto que dá traballar pois, con xente tan implicada. De feito, unha das características que vexo, non? E que a veces se bota de menos en outras administracións, ou mellor, ou en outros departamentos, é o tema de que todos os membros do COFIE pois, botan unha man ao que faga falta e hai moita solidaridade e moito compañerismo, non? E a xente pois non solamente fai o seu, sino que tamén pois axúdalle ao resto de compañeiros e cada vez se ve máis individualismo, pois igual en outras na sociedade en xeral e na universidade a veces pois tamén en particular. Entonces pois agradecese, non? Pois que haxa ese traballo tan solidario e donde se traballe tamén pois en equipo. E algo que me gusta e que a vez me disgusta, que tamén é un problema, un defecto que teño eu, é que non se sabe decir que non. E creo que polo ben de todos hai que empezar a decir que non, porque hai moita capacidade de traballo, que tamén me sorprende eso moito, non? Que tamén a veces, e por exemplo os que podemos ver en outras entidades, de que a capacidade de traballo é moi limitada, se fan esas tres cousas e nada máis, aquí pois é todo o contrario, non? Aquí se hai que desmontar ordenadores, alá imos todos, se hai que colocar uns xestores, alá están todos, e entonces pois eso é tamén pois algo a destacar e valorar e poñer en valor, non? Eu axudo, creo, pois a seguir, a que siga a armonía do equipo e desde o meu apartado profesional, como son profesor de comunicación audiovisual, teño experiencia en produción audiovisual, pois axudo a que esa parte que é pola que se me tirou de min, digamos, para ser coordinador de transformación, pois se vaya cumplindo, non? E se vaya mellorando, pois, nese aspecto, en crear máis e mellores contidos audiovisuais nas diferentes formacións. A min, por exemplo, apórtame seguir vinculado co medio, e co medio digo co medio audiovisual, porque, por exemplo, unha vez claro, que ti estás dando clase, pois te desvinculas completamente da produción audiovisual e te dedicas, pois, eso, a labores docentes e a labores, pois, de investigación, pero que, digamos, estar aí ao pé do cañón, de poder estar grabando, poder estar entrevistando, poder estar montando, diseñando, claro, esa parte máis práctica audiovisual, pérdela por completo. Entonces, entre outras moitas cousas, pois manteño eso vivo, non? Digamos, a creación audiovisual directa e non desde unha parte de observador, sino participante directamente, non? Entonces, eso é unha das cuestións que me está aportando, ademais de outras cousas, como son, pois, xestión e enriquecendo tamén, pois, toda a parte de, eso, valor de equipo e outras moitas máis. Hai que destacar o tema da adaptación que houve, non, por parte do COFIE, e máis a inmediatez de un día para outro de sacar tutoriais, sacar manuais, sacar eso, materiais de apoio ao profesorado para poder virtualizar as materias, non? Entonces, o profesorado tuvo 3 días e no COFIE o día seguinte xa se estaba traballando neso, non? Eu non o vin directamente, pero sí que algo que vin a posteriori, non? O sea, cando entrei a finais do 20, principio do 21, que había unha cantidad de materiais que eso era desde webinars hasta PDFs, diferentes vídeos de apoio, non? Que iso tamén é algo a destacar e que creo que toda esa labor feita pois impulsou o COFIE
e penso que aí arriba sigue. Iba a decir que me quedan 25 anos por cotizar, penso que me queda algún menos, ou máis, sabe Dios. Entón que estaría ben vernos nos 50 aniversario. Pero bueno, non sei eu si seguiremos aquí ou non, pero bueno, aínda que non sigamos aquí con este cargo, ojalá podamos vernos na festa dos 50, e se non, podes disfrutar polo menos ahora dos 25 anos. E que nada, a seguir así de ben, que estades moi ben.